¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Ayer por la noche comenzaba la campaña electoral. Durante los próximos 15 días iremos conociendo las propuestas de los diferentes candidatos a la alcaldía. Esta noche nos acompaña el candidato a la alcaldía por Ferrol en Común. Estamos hablando de Jorge Suárez, que nos va a detallar el programa que pretende gestionar a lo largo de los próximos 4 años. Jorge, muy buenas noches y gracias por venir. Muy buenas noches, gracias por convidarme. Comienza la campaña electoral. Lo primero, ¿con qué fuerzas se presenta? Pues con todas as do mundo, con toda a ilusión de volver a reeditar unha alcaldía que, por desgraza, non pudemos manter no ano 19, co mellor equipo posible, super orgulloso dos meus compañeiros e compañeiras, e creo que co programa máis elaborado de todos cantos están en disputa neste momento, polo tanto, imos con todo, como dicimos nós. ¿Cómo valoraría estos 4 años en la oposición o apoyando al gobierno? No sé cómo se puede definir. Sí, unha posición constructiva. Creo que as propostas que consideramos que eran boas para a cidade, como o saneamento rural, uns orzamentos ou o plan de mobilidade, contaron con o noso voto favorable, pero creo que é hora xa de tomar as riendas do Concello, vencer algunhas inercias que por desgraza se estiveron implantando, como a falta de escoita á cidadanía, ter ideas políticas que non teñen o barniz do apoio cidadá. Non sabemos se este goberno tivo en conta en algún momento as opinións da xente, e creo que iso é algo que hai que cambiar de inmediato, respetar as asociacións, as entidades e a cidadanía, e abrir as portas do Concello dunha vez. Y para llevar a cabo todas esas iniciativas cuenta con un equipo en su candidatura en el que destacaba que una parte era independiente y estas personas le daban aún mayor fuerza. Sí, nos caracterizámonos sempre por ser unha organización moi aberta, moi mestiza, que ten xente afiliada de Izquierda Unida, xente afiliada nova, pero que a maior parte da xente non está afiliada a ningún partido político, que o seu único denominador común é unha mentalidade de esquerdas moi profunda, moi coherente, e que creen que o municipalismo é a mellor forma de achegarse ás persoas e solucionar os seus problemas cotiás. En esa perspectiva, pues, eu creo que dar un paso en política sendo independente é algo moi valente, porque a veces é pouco agradecida, e por eso pues, eu non podo estar máis que satisfeito de que confíen en nós e que tan rapidamente nos dixeran que sí para acompañarnos na nosa candidatura. Una campaña que la llevan bajo el lema Contigo. Explíquenos por qué Contigo. Sí, porque, bueno, vai un pouco nese sentido da inercia negativa que hubo nestes últimos 4 anos, onde pues, parece que o cidadán só ten voz cando deposita o voto na urna, e creemos que agora pues, é momento de recuperar esa participación e que a cidadanía se sinta partícipe dos decisións que se toman, do investimento que se fai, e que ademais pues, recuperar esa idea de orzamentos participativos, de que, bueno, que a cidadanía en xeral, no seu conxunto, poda ter unha oportunidade de ser parte do Concello, que ao final, pues, o que dicimos tantas veces, é a Casa do Pobo, pero por desgraza neste mandato foi a Casa do Pobo sen o pobo, porque non se permitiu en ningún caso opinar, decidir, mesmo ás veces pues, vetar, estivo moita xente para poder entrar no Concello. Además de esto, ¿qué otras cosas ha echado en falta en estos últimos años? Bueno, nós particularmente como organización política que apoyamos a un alcalde, botamos en falta respeto en primeiro lugar, que os proxectos que nos tiñamos consolidados, como a tardanza en abrir o aparcadoiro disuasorio de Canido, a falta de recoñecemento de propostas políticas conseguidas grazas á subvención EDUSI de Ferrol en Común, que tiñamos xa proxectadas, como a Rúa Espartero, en Ferrol Vello, e logo pues, tamén a falta de apoio a un documento de orzamentos que nos apoiamos e votamos confiando neste goberno, e que investimentos proxectados como a Praza de Rosalía de San Xoán ou a Praza Bella no barrio de Ferrol Vello quedaron nun caixón para antepoñer pues, outras obras faraónicas como a Rúa da Igrexa con 5 millóns de euros nada menos. Creemos que hai que cambiar esas inercias, a esquerda debe entenderse non nun titular de prensa, senón realmente ter algo consolidado, algo con obxectivos, calendario e orzamento, e a partir de aí construir unha alternativa que realmente sexa para a cidadanía e non para un partido político en concreto. ¿Cómo ve a Ferrol? ¿Cree que está mejor que cuando lo dejó en 2019 o peor? Bueno, creo que, aínda que as dinámicas políticas non foron as mellores, aínda que atravesamos unha pandemia moi dura, evidentemente, eu como persoa de esquerdas creo que a sociedade sempre avanza e sempre progresa cando goberna a esquerda. Non foi o mellor formato, non foi o máis ideal, este Partido Socialista non se parece nada a outros partidos socialistas que vemos ao longo do Estado, a posibilidade de incidir como Ferrol en Común nun goberno foi un tanto minguada por un goberno búnker que se pechou en sí mesmo,
pero non obstante, creo que houve outros condicionantes, como esa subvención EDUSI que veníamos arrastrando do ano 18, que foi moi positiva para a cidade, o emprego está crecendo grazas ás fragatas que se van construir no estaleiro, esas dinámicas externas que nada teñen que ver coa xestión do alcalde actual, deben ser aproveitadas de a futuro para conseguir acompañalas con propostas municipalistas reais, máis alá, como digo, de titulares de prensa, que foi o que parece que máis interesou estes últimos 4 anos. ¿Y por dónde pasa el Ferrol del futuro? Bueno, creo que hai un aspecto clave que todos creo que podemos observar, que é o declive da poboación. Eu creo que a crise demográfica sostida durante os últimos 30 anos hai que vencela, e para iso hai un factor fundamental que é o emprego. O emprego é o que fai que se asente a poboación, que non sea unha poboación tan pouco activa, que por desgraza temos a poboación sen actividade máis alta do Estado, e iso pasa a xerar condicións onde a poboación sinta que Ferrol é un sitio atractivo para vivir. Eso pasa por unha serie de medidas moi concretas, pero que para tomalas o primeiro paso de todos é que o Concello teña persoal suficiente para adotalas. Creemos que a falta de recursos humanos do Concello é acuciante, case estamos nunha situación de colapso, e se queremos que as nosas vellas rúas estén en condicións, que haxa podas, que os parques e xardíns estean ben mantidos, que haxa iluminación pública, necesitamos decenas de funcionarios máis dos que hai, e ese vai ser a nosa primeira ocupación. Cando teñamos esa relación de postos de traballo coberta, a partir de aí é cando hai que falar de propostas políticas concretas en materia de emprego, en materia de vivenda, en materia de rehabilitación, pero xa digo, o primeiro paso de todos é dotar de persoal o Concello para poder acometer esas medidas que temos no noso programa electoral. Hablaba de vivienda, de este aspecto que se ha convertido en actualidad porque el alcalde y posteriormente el gobierno central hablaban de esas 300 viviendas de promoción pública, instalarlas en el Sánchez Aguilera. ¿Qué opina al respecto? Bueno, sobre o papel estou de acordo con esa medida, creo que é unha medida oportuna para que a mocidade poda sentarse na nosa cidade. Nos preferimos outro formato, pero sen desbotar ese, que tendo 9.000 vivendas baleiras na cidade, habría que facer un investimento directo na súa rehabilitación, na súa posta de exposición da mocidade, na súa propia adquisición directa polo Concello. Pero bueno, o que si estou radicalmente en contra é dicir eso, non en medio dunha campaña electoral, cando tivemos 4 anos para poder facer iso, cando xa podría estar feito, creo que parece unha medida electoralista, e o que un pouco será descrédito da política en moitas partes da sociedade, que parece que estes anuncios ou os partidos se poñen en marcha cando veñen unhas eleccións por diante, e que o resto do tempo estamos aí apoltronados e vendo o tempo pasar. Creo que iso, máis que xerar unha expectativa, unha ilusión, o que xera é descrédito, porque o que di a xente nas rúas, bueno, xa están estes outra vez prometendo en campaña e logo xa se olvidarán de nós. Creo que é moi desacertado facer este tipo de anuncios en campaña. Creo que se deberá facer no primeiro ano de mandato, ver como se desenvolven, e o que sí que sería algo, desde logo, defendible, desde o meu punto de vista da concepción política, é en medio dunha campaña, decir, aquí tedes as vivendas, aquí tedes a xente vivindo nelas, este é o noso bagase político, e non facer tanto anuncio publicitario. Con respecto a los presupuestos, un tema también muy tratado a lo largo de los años, que parece difícil que haya uno por cada año que se celebra. ¿Qué opina de lo que ha estado sucediendo en este tiempo y qué propone para los próximos 4 años con respecto a los ingresos y los gastos y la manera que tienen pensado de recaudar? ¿Sopesan también la posibilidad, como en estos años, que las multas sean otra partida importante de esos ingresos de las arcas municipales? Bueno, eu creo que as multas son por infraccións do Código do Regulamento de Seguridade Viaria. Entón, bueno, se non cometemos infraccións non habería multas, pero bueno, creo que ás veces o celo sí que é excesivo. Eu teño experiencias propias que podría contar. Yo creo que todo ferrolano tiene una experiencia. Sí, todos podemos facer unha terapia colectiva para ver que pasa coas multas en Ferrol, pero bueno, é difícil defender que non se multe cando cometes unha infracción, eso é moi difícil defender. En canto aos orzamentos, bueno, creo que hai un problema evidente da minoría de goberno. Sucedeunos a nós aprobamos únicamente un orzamento en 4 anos, levamos outro máis que non foi aprobado, é dicir, levamos 2 orzamentos en 4 anos, o Partido Socialista únicamente aprobou un, o único que levou, o Partido Popular, cando gobernou con maioría absoluta, levou 4, pero realmente foi un mandato non que tampouco se notou unha transformación real da cidade. Se pensamos, se melloran as condicións de vida da xente nese mandato do 15-19, o paro aumentou, un urbanismo, unha praza do Río do Tronco, un pouco máis, un ascensor de 1 millón de euros en Costa de Mella, que non sabemos moi ben para que vale. Entón, máis que un tema de orzamentos, que de logo é necesario, moi necesario, que hai que meterse en profundidade niso,
eu creo que é máis cuestión de propostas políticas, que con a forma de gobernar, de chegar a grandes acordos, que quizáis é o que fallamos en Ferrol, e deso somos todos culpables, todos os partidos que estamos con representación, tivemos problemas para chegar a grandes acordos, e creo que é un pouco a falta de generosidade e de ceder nas nosas posicións tan inflexibles. Eu creo que a nosa ambición, xa o dixen ao principio, e o que teño que recalcar nesta campaña electoral, é ser a forza máis votada da esquerda, e eu, se son alcalde, de logo comprométome a un acordo de goberno de coalición co resto de forzas de esquerdas, pero algo que sexa máis que un papel de ou unha votación dun día concreto. Creo que temos que ter un programa político conxunto, unha vez pasen as eleccións, con actuacións calendarizadas en todas as materias, urbanismo, benestar, participación, e que isto teña un reflexo orzamentario con el. É difícil, é fácil dicilo, porque sempre o dicimos, non temos a experiencia de telo conseguido últimamente, pero creo que agora mesmo, nós, coa experiencia que temos, coa que aprendimos, que cometimos moitos erros, creo que estamos en disposición de conseguirlo. ¿Cuál sería el proyecto estrella de Ferrol en Común si consiguieran la alcaldía? Bueno, xa o dixen varias veces, eu non creo nun proxecto estrela único, porque ao final limitas todo o demais. Eu creo que hai que ter un proxecto de cidade, onde unha plantilla forte, uns servizos fortes que xa deben estar regularizados, que non temos que preocuparnos da recollida de lixo, porque eso xa está regularizado, non temos que preocuparnos de que haxa papeleras, porque é unha empresa que xa suministra. Unha vez solventados eses problemas acuciantes que nos ten a cidade medio colapsada, o problema urbanístico, evidentemente, é a vivenda que nos dea poboación asentada na cidade. Creo que iniciamos un camiño positivo no barrio de Recimil, a vista está as rehabilitacións que se fixeron, e creo que rehabilitar os barrios é fundamental. O que se está facendo en Recimil, completalo, San Pablo, outro barrio totalmente degradado, e creo que a cidade ten demasiado Madalena-centrismo, temos que sair un pouco fora do barrio da Madalena, crear unha cidade unida e compacta, con grandes espazos para as persoas, onde teñamos ese sentimento de cidade en todos os barrios, non só aquí neste. Outra materia é o emprego, creo que aí se poden facer moitas cousas, aínda que non sexa unha competencia municipal. Agora previsiblemente vai incrementarse a carga de traballo no estaleiro, se necesitan moitas profesións e o Concello está en disposición de ofrecer esa formación e actuar de empregador, evidentemente sendo ese xente nuclear. Con respecto a los pilares básicos en los que se centraría su programa, ya que no puede determinar un proyecto estrella, ¿cuáles serían esos aspectos primordiales en los que se va a basar su manera de trabajar? Hablaba ya de empleo y vivienda. Sí, eu creo que eses dous eixos son fundamentais, pero non quero limitarme únicamente a un proxecto estrela, porque se falo deso, pues debería deixar de falar de muller, por exemplo, de igualdade. Eu creo que hai unha Casa da Muller que facía un papel estupendo de crear colectividade, sensibilización, igualdade, e creo que debemos retomala. Gustaríame falar moitísimo de mocidade. Eu creo que a mocidade hai unha brecha xeracional entre a xente maior que viviu a reconversións, que ve con pesimismo a cidade, porque veo como pasou de 90.000 habitantes a 65.000, que non cree que non hai futuro para Ferrol, pero en cambio a mocidade que non viviu ese proceso, que se naceu nun Ferrol medio en declive, non coñece un Ferrol da gloria, que todos temos certa nostalgia, que quere quedarse aquí, quere ter unha oportunidade de estar en Ferrol, porque queren a Ferrol, son os que mellor faran de Ferrol, os mozos e mozas, os mellores embaixadores. Eu sei polo meu fillo que ten 19 anos e baixo ningún concepto quere marchar, pero para iso temos que darlle unha oportunidade, que a mocidade se sinta partícipe, que participe na vida do Concello, nuns orzamentos participativos, é importante. O deporte e outras materias que non podemos deixar atrás, como están as instalacións deportivas, requiren un plan de actuación, un proxecto a longo prazo con financiación que rehabilita as infraestructuras, e así poderíamos seguir con múltiples aspectos da cidade que deben ser mellorados. Por eso eu creo que falar dun único proxecto nos leva a desastres que poden sonarnos como a Praza de España, que logo sabemos como rematan. Un aspecto que siempre han marcado y le han dado mucha importancia desde Ferrol en Común es el aspecto cultural. ¿Qué propone? Bueno, creo que a cultura non é algo anecdótico, a cultura forma parte do noso eixo programático, porque nós creemos que a cultura é unha forma tamén de facer comunidade, de que moita xente que vive en soidade teña unha oportunidade de compartir espazos de diálogo, de esparcemento, e que ademais nos desenvolve como persoas, nos volve máis abertos de mente, e por tanto a cultura para nós non é algo anecdótico tan importante como o urbanismo. Creo que ademais a cultura ten dos aspectos que debemos potenciar, como fixemos no noso mandato,
bueno, Suso, todo o mundo sabe o papel que desempeñou como axente central da cultura de Ferrol, que eu penso que da democracia, e un dos aspectos é o espectáculo, a asistencia a espectáculos teatrais, musicais, literarios. Creo que eso pues, debemos aspirar a volver a ser o centro do país no aspecto cultural. Pero hai outro aspecto da cultura do que se fala non tanto, que é o que falaba eu ao principio, que crea comunidade, que se perdeu completamente. Creo que hai que recuperalo a dignidade dos talleres de cerámica, onde moitas persoas pues, aprendían non só pues, un oficio artesán, sino que estaban en grupo, moitas persoas que viven soas, pues, teñen aí un lugar de esparcimento, de lecer e ademais de crear colectividade. A biblioteca municipal, todos vemos como está, eso tamén en cultura, os centros educativos, o Consello Escolar Municipal, todo eso forma parte de un conxunto cultural que Ferrol é moi rico nel, nas rondallas, bueno, Antroido, etc. E temos que impulsalo e potencialo e recuperar esa gloria pasada. ¿Qué análisis puedes sacar de los encuentros que está teniendo y ha tenido con los diferentes vecinos de las diferentes asociaciones y agrupaciones? Bueno, eu creo que nos que somos aínda inxenuos, eu creo que sigo mantendo esa ingenuidade, vemos moita ilusión, nos somos moi ben recibidos, é certo que temos moi boa empatía coa xente, non somos dese carácter frío do político distante, a min... ¿Se está refiriendo en alguén en concreto? Bueno, eu creo, no, en xeral, eu creo que, a ver, as entidades sociais, veciñais que vamos, pues, nos reciben con moitísima amabilidade, moitos incluso nos recoñecen que non son da nosa idea política, pero que nos respetan moito. Foi un mandato noso moi complicado, pues, tivemos moitos factores en contra, e agora, co paso do tempo, as cousas se van pousando e que se vai recoñecendo o noso traballo na cidade. Eu estou pues, moi contento do recibimento que estamos a ter, de todas as propostas que nos están a facer, pase o que pase, pues, esa experiencia de que onde vayas a xente recoñece o teu traballo é moi satisfactorio. Por otro lado, hablaba de apoyo. Hace unos días visitaba por el barrio de Ferrol Bello con el portavoz de ANOVA, miembro de Compostela Berta y es alcalde de Santiago, Martiño Noriega, donde le mostraba su apoyo. ¿Cómo fue? Bueno, Martiño, un amigo, vivimos moitas vivencias, vaya a redundancia, conxuntas, creo que bueno, fixemos moita terapia de grupo, tanto él como Xulio como a min, eso ao final une. Entón, él sempre foi moi leal a nós, sempre estivo o noso carón, apoiándonos, eu tamén a él. Creo que, bueno, demostra que as mareas non estamos ni moito menos enterradas, e que vimos a dar unha batalla que vai ser difícil, pero que ten aspiración de continuidade no seguinte ciclo electoral, que veñen unhas xerais, unhas autonómicas. Eu, dende logo, creo que Martiño, para min, sería o mellor candidato á Xunta de Galicia, ainda que non debería decir isto, pero bueno, teño que decir porque sempre o dixen. Sí. Otra cuestión, un tema muy tratado por los ciudadanos, comentado y cuestionado, son el centro, la falta de aparcamiento y la necesidad de esos parking disuasorios. ¿Qué opina el Ferrol en Común al respecto? Bueno, máis que opinións, eu teño feitos, creo que poñer sobre a mesa que fomos o único goberno que fixo un aparcamento disuasorio nun barrio non do centro, como quereríamos, senón en Canido, pero bueno, que dá certo servizo a ese barrio e tamén ao barrio de Madalena. Creo que ese debe ser o camiño a seguir, por dar un pouco de información, que ás veces parece que falamos un pouco en abstracto. Ese aparcadoiro, unha parcela privada que costa 800 euros o mes ao Concello, unha cantidade irrisórrea para un Concello, pero que está aí, 800 euros. Unha rehabilitación desa esplanada costou 160.000 euros, que tamén non é unha cantidade astronómica. Está dando un servizo a máis de 150 coches, me parece que son, que creo que é algo moi significativo. Ese camiño que hai que seguir. Nos tiñamos localizadas varias fincas no centro de Ferrol para eses aparcadoiros disuasorios, e creo que hai que seguir por ese camiño, que cada barrio teña o seu aparcadoiro disuasorio, porque non é ser no centro o problema, o temos en Esteiro, o temos en Ultramar, e creo que hai que ir por esa vía dos aparcadoiros disuasorios directamente construídos polo Concello. Igual sí que regular o estacionamento para que non se convitan en permanentes, haxa coches aí durante 6 meses, eso hai que traballar niso. ¿Cree que el ayuntamiento debería de ser un poco más sensible con respecto a las personas con movilidad reducida? Totalmente, totalmente. Eu teño boísima relación coas entidades que traballan nese tema, foron certamente ninguneadas nos últimos anos. Nos, no orzamento, levábamos un compromiso de construir un ascensor no aparcadero do Cantón, por poñer un exemplo, que creo que é fundamental, porque se queremos, moitas veces dice, no, que a xente chega a Coruña para aparcar vai un parking. Claro, aquí tamén sería o lóxico, non, ir ao parking do Cantón, pero entre o prezo excesivo que ten, que faría falta unha negociación, e que non ten un ascensor, pois eso fai impracticable.
Por otro lado, la última encuesta de sondaje señalaba que el Partido Popular podría sacar 14 ediles, el Partido Socialista continuaría con 7, el BNG tendría dos concejales, al igual que Ferrol en Común. ¿Cree en estas encuestas? A ver, creo que son un indicativo para traballar, pero, vamos, creo que no ano 2015, a última enquisa antes das eleccións daba 14 o Partido Popular, a nós nos daba 3 concelleiros. Ao final nos sacamos 6, que é dicir, duplicábamos o resultado desa enquisa, e o PP 12. Por lo tanto, sirven como toque de atención, pero, bueno, creo que a cita electoral máis aberta que eu recorde, que tampouco teño unha experiencia de moitísimas citas electorais, pero creo que está todo moi aberto, a xente, pois, hai que un pouco tratar de devolver a ilusión, que vayan a votar, que nos den un punto de confianza, que creo que é importante participar na vida política, é moi importante. ¿A dónde cree que va a caer el voto indignado? A Ferrol en Común, desde logo. No ¿Y por qué tiene que caer en Ferrol en Común? Bueno, eu creo que se podemos presumir de algo, quizáis, pois, sí, cometimos moitos erros, ás veces se confunde que sexamos demasiado alegres coa falta de rigor, que creo que tenemos que insistir en que somos rigorosos, pero creo que somos os máis honestos, que non estamos ligados a ninguna estrutura rígida, nin miramos para outra cidade do Estado, senón que estamos aquí en Ferrol. Somos xente moi común, moi da rúa, moi de traballo do día a día nos nosos postos de traballo, e tenemos toda a ilusión por cambiar a cidade, nada máis, non temos máis aspiración que esa. Al inicio de la entrevista hablaba de ese inicio de la campaña electoral que se celebraba ayer por la noche. ¿Cómo fue ese inicio y cómo espera que sea esta campaña de los próximos 15 días? Bueno, as campañas vivo feliz, teño que decir así, non é moi políticamente correcto, pero vivo feliz porque ves a moitísima xente ao longo do día, son moi alegres, nos temos un local que é casi unha festa permanente, porque xa nos coñecemos tanto que somos un grupo de amigos máis que un grupo político, saímos á rúa a repartir, a falar con xente na rúa. A min eso encántame, porque podes explicarte fora destes espacios que están moi ben, hai que aproveitalos. Isto é un pouco máis rígido, non podes dicir todo o que pensas, pero aí fora sí que... Hombre, aquí puedes decir todo lo que pienses. Sí, por poder podes, pero eu non debo, porque... Porque queda grabado. Claro, logo podes utilizar na miña contra. No, ya sabes que no. Pues mucha fuerza para estos próximos 15 días que quedan, de mucho trabajo, de mucho estar con la ciudadanía para después ver qué es lo que sucede. Muchas gracias por venir, Jorge. Muchísimas gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en el canal A la Carta de YouTube, a través de las redes sociales o en la radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.